ao principio non sabes moi ben que está pasando, acudes aos departamentos de orientación, moitas veces claro, te atopas que están moi saturados, outras veces non teñen formación para poder detectar a estes nenos e nenas, e como familia pois atopaste bastante desesperado porque non sabes moi ben que lle está pasando o teu fillo ou a túa filla. Esta é a situación que atravesan moitas familias de nenos e nenas con altas capacidades. Non hai recursos e a formación é escasa, algo que repercute con forza no seu rendemento escolar. Os alumnos con alta capacidade teñen máis prevalencia de fracaso escolar e baixo rendemento nun 70%, según din algúns estudios, bullying nun 50% frente ao 30% dos nenos que son neurotípicos. Todos estes problemas xeneran unha falta de inclusión educativa que así mesmo repercute na súa integración social e dá lugar a condutas de risco, por exemplo, o absentismo escolar. Dende a Rede Cría quixeron poñer o seu grande area para formar o persoal que traballa con esta rapazada. Os días 27 e 28 de abril, o Pazo da Cultura de Pontevedra acollerá unha xornada que porá o foco no estudantado con altas capacidades, a cargo da psicopedagoga Yolanda López, principal especialista en España sobre esta materia. Vaise impartir unha formación que, se non é a primeira vez que se imparte en Galiza, pois casi, e que é moi interesante para todas as persoas que teñen que que teñen que traballar con estas crianzas, todo o profesorado. A xornada será gratuita. Hai 200 prazas dispoñibles e os interesados poden inscribirse no enderezo electrónico formateaacc@gmail.com. Entón, como familia, non nos queda outra que buscar pois que nos asesoren de maneira privada e ter que gastar os nosos cartos e facer un esforzo económico moi grande para poder axudar os nosos fillos e fillas. Todos os nenos e nenas teñen dereito a estar atendidos, a recibir unha educación de calidade. Segundo a Rede Cría, un 10% do alumnado presenta altas capacidades. Desta porcentaxe en Galicia só está identificado un 0,61%.